lienzo ven tocándome faras, a tarde va a relucir, ven a noi picando mi caras, y otra vez voy a dormir. Falar da Colexiata de Sar e falar de José Porto Buceta, o cercano e implicado párroco deste barrio sempre disposto para axudar en calquera cometido. Gosta de relaxarse no fermoso claustro da igrexa e recorda cando se introduciu o galego na celebración da misa. Foi toda unha innovación. Para min o galego é que nacín falando galego, e constitúe unha parte moi importante na vida de un, porque desde neno, meus pais, miña avoa, e todos o entorno onde eu vivín, que era en Portas, na provincia de Pontevedra, se falaba o galego. Entón, sempre continuamos, hasta que despois empezamos nos estudios, empezamos co castelán. Pero sempre mantuvemos a lingua propia nosa. Aporta pois unha nova experiencia que tiñamos, que sempre se utilizaba o castelán, e empezaron a utilizar o galego, pois se facía un pouco máis cercano á xente, dado que se continuaba falando o galego aquí entre nós. Entón, a liturxia aportou un cambio importante, porque nos fai máis cercanos á lingua que aprendimos desde pequenos. Pois mira, que os aprendamos sempre a falar, pero sin estridencias, é dicir, sin matices absolutamente ningúns, nin ideológicos, nin políticos, porque creo que foi unha das cousas que máis estorbou o desarrollo e o crecemento da nosa lingua.